Ola, churruscos! Bebidos a carne de pancha de curro, ou de curro e pancha. Oxe, voulle dar unha sorpresa á pancha, porque axudoume tanto co dos verterados, saliume de ben o exame, que teñolle preparado unha sorpresa. A ver se ves. Hola, Curro. Ola, pancha! Que me querías? Pois que che teño unha sorpresa. Ah, sí? Sí, que como me axudaches tanto no dos vertebrados e saquei tan boa nota, pois eu che teño preparado o resumo dos invertebrados. Que boiño eres, Curro. Sí, a ver se che gusta, a ver se me quedou ben. Pois veña, imos alo entón. Imos. Acordaste, Pancha, de cando me explicaras os invertebrados que tiñan esqueleto interno? Que tiñan osos, pois os invertebrados son os que non teñen osos internos. Así de sinxelo, non ten máis. Bueno, podemos dicir que reproducense por ovos todos, e que son os máis numerosos do mundo mundial. Hai moitos tipos de invertebrados. Por un lado temos as esponxas, por outro lado temos os celentéreos, por outro lado temos os equinodermos, anélidos, moluscos e artrópodos. Empezamos polas esponxas. Son moi simples, brandas, poroxas e con forma irregular, acuáticas e viven fixas nas rochas, filtrando a auga. Sabías que os humanos usaban ou usamos a estes invertebrados para lavarnos? Os celentéreos. Nome rarillo, verdad que sí? É moi raro, pero si vos digo que son as medusas, as anémonas e os corais non son tan raros, verdad? Algúns poden ser brandos, como as medusas e as anémonas, e outros duros como os corais. E aínda que poden parecer plantas, non o son animais carnívoros, comen outros animais. Os equinodermos. Por equinodermos con este nome raro, pero seguro que coñecedes. Son as estrelas e os ourizos de mar. Como vedes, son acuáticos, son radiais, é dicir, dun centro sae todo para fora, e normalmente nese centro está a boca. E poden ter pugas. Os anélidos, pois son alongados, brandiños e o corpo dividido en anéis, de aí o nome de anélidos. Os moluscos, que o seu corpo é bol, é dicir, brandiño, e poden ter cuncha. Seguro que coñecedes ao caracol, que é un gasterópodo, un nome rariño. E as ameixas, que son bivalvos porque teñen dúas valvas, dúas cunchas. E o polvo, que son os cefalópodos, que lle saen da cabeza todas as súas patas. E por último, os artrópodos, os máis numerosos do mundo mundial. Son os máis numerosos do noso planeta. E teñen esqueleto, pero por fora, o que se chama exoesqueleto, e patas articuladas. E segundo estas patas, se lles coñece distintos tipos. Os insectos de 6 patas, que poden ter as ou non, os arácnidos que teñen 8, os miriápodos que teñen moitas, e tamén os crustáceos, que son eses bichos tan ricos como a nécora e a centola, pero que solen ter sobre 10 patas. Bueno, Pancha, queres saber unha curiosidade? Pois claro. Mira, aquí vas a ver unha foto dunha tenda de Grecia que é unha tenda de esponxas, destes invertebrados. Ves como a xente sigue usando estes invertebrados a diario? Pois sí, a verdade é que é sorprendente. Claro que sí. Mira, se che parece, facemos un repaso como fixeras ti no dos vertebrados. Paréceme xenial. Veña, pois imos aló. Veña, imos aló. Os invertebrados, lembrade que non teñen esqueleto interno. Son ovíparos e os máis numerosos do noso planeta. Empezamos polas esponxas. E o primeiro grupo é lembrade que son brandas, porosas e de forma irregular. Despois os celentéreos, os dos nomes raros. Lembrade que son acuáticos e carnívoros. Os equinodermos son mariños, radiais, aquelo de que todo sae do centro, e que teñen pugas. Os anélidos, alongados, brandos e con anéis. Os moluscos, que o seu corpo é mol e poden ter cuncha ou non tela. E distinguíamos 3 grupos, os gasterópodos, co caracol, os bivalvos, como as ameixas, os mexillós, e os cefalópodos, como o polvo. Por último, os artrópodos. Son os que teñen exoesqueleto e patas articuladas e
distinguíamos varios grupos: os insectos de 6 patas, os arácnidos de 8, os miriápodos de moitas máis de 8 e os crustáceos que tiñan caparazón e ata 10 patas. Bueno, a verdade é que aprendi moito, fixéchelo moi ben. Bueno, alégrome. Ademais, teñoche preparado un chiste. Un chiste, Sí, ai! a que non sabes cal é o único animal que ten os pés na cabeza? Pois non sei, como non sei xa Pista, así. é un invertebrado. Pois non o sei, O non o sei. piollo, o piollo. Que chiste máis malo, co. Bueno, seguro que os nosos amigos gustoulles. E ademais, se lles gustou, se saben, teñen que darlle a gústame. Bueno, pois veña, xa sabedes. Ata logo, guapis. Chao, churruscos.